Bueno, xa rematou a primeira semana despois de que comezamos o período de confinamento forzoso. Entendo que xa tivemos tempo para adaptármonos a esta nova situación e toca seguir co plan que un pouco temos trazado e avanzar no módulo de proxecto para facilitar así, cando todo isto se normalice, que poidamos rematar o curso dun xeito satisfactorio. Hoxe imos facer un segundo e último vídeo para chegarnos aos aspectos normativos que arrodean o módulo de proxecto para dar paso xa ao comezo dos traballos en cada un dos grupos, marcando datas e períodos de entregas, de forma que poidamos ir facendo a tutoría e ir vendo como todo este proxecto se vai construindo pasiño a pasiño. Comezamos falando da duración do módulo, segundo o que establece o currículo do ciclo de educación infantil, igual que en todos os ciclos de grau superior, a duración estimada para o módulo é de 26 horas, mais establece tamén unha equivalencia con 5 créditos ECTS que se desenvolverá sempre coincidindo co período de FCT. Este ano, a normalidade que estamos a vivir vai facer que nos comecemos a facer proxecto antes de ter a oportunidade de acudir a FCT. A idea de que o proxecto se faga durante a FCT é poder incorporar as competencias que se adquiran nese módulo profesional. Este ano teremos que sustituir, de alguma maneira, coas nosas lecturas, investigacións documentais, rastreos que vayamos facendo de información, dado que non imos ter oportunidade, polo menos durante as primeiras semanas, de ter contacto cas escolas infantís ou con outros centros de traballo. A diferencia entre os créditos ou as horas normais de aula e os créditos de ECTS vai das 26 horas, que serían as que se estiman que podían ser horas presenciais, algo que tamén de momento vai estar imposibilitado, teremos que sustituílo de unha forma con horas de dedicación telemática, a 125-150 horas, que son as que estimamos que hai que dedicar para sacar adiante o proxecto. Os créditos de CTS están regulados por un Real Decreto 1125/2003 que establece o Sistema Europeo de Crédito. Realmente son créditos que se poden transferir e que, independentemente do país onde se cursen, teñen que ser acreditados por calquera outro en caso de que o título sexa homologado no seu momento. E a diferencia da concepción clásica que tiñan os créditos, que eran horas realmente cursadas, horas presenciais, no caso dos créditos de TS se inclúen tanto as horas lectivas como aquelas horas que son dedicadas a realizar traballos de prácticas, traballos de investigación, lecturas, participación en cursos, seminarios, etc. De aí esa diferencia entre as 26 horas presenciais e as en torno a 150 horas que seguramente a nivel individual teremos que dedicar para sacar adiante o proxecto, tendo en conta que nós entendemos o proxecto como un traballo grupal, imos sumar as horas de cada unha das persoas do grupo e iso nos vai dar a posibilidade de facer un proxecto con moita maior profundidade e con moita maior calidade. A temporalización se realiza durante todo o período que dura FCT. Imos estimar que vamos realizar de aquí a que remate o curso oficialmente, seguramente a mediados de xuño. É posible que este ano, por as circunstancias excepcionais que estamos vivindo, se prorrogue un pouquiño o final de curso. Tamén parece todo indicar que se vai prorrogar tamén o período de acceso á universidade, co cal nos deberíamos seguir mantendo os nosos dereitos de continuar estudios, aquelas persoas que así o requiran. Como xa dixen antes, a situación excepcional que aquí vivimos este ano nos fai que comecemos a facer o proxecto antes de empezar FCT. Quen sabe, se o mellor incluso rematalo en función de como todo isto vai evolucionando. Sabedes que se nos propón unha ampliación do período de confinamento e non sabemos como sairemos desta crise na que estamos inmersos. Non quere decir que non nos deixemos de lado o proxecto, porque logo sí que teríamos dificultade para dedicarlle todo ese volumen de tempo, de reflexión, de elaboración que fai falta para montar e estructurar un traballo destas características. O que si é certo é que a avaliación do proxecto suele coincidir ca avaliación do módulo de FCT, o sea, co final realmente da formación no ciclo. Hai uns días rematamos a formación no centro educativo, primeiro período
importante da nosa formación e agora estaríamos no segundo gran período que é a formación que se realiza fora do centro educativo que, como xa falamos no vídeo do outro día, se compón do módulo de FCT e do módulo de proxecto. Para facer posible realmente o seguimento e o apoio ao módulo de proxecto, a normativa establece que se establezan unhas horas presenciais no centro, esas 26 horas das que falábamos hai un momentiño, que suelen coincidir cas horas en que o alumnado ven a facer a tutoría de seguimento da FCT. É dicir, hai un día cada 2 semanas onde o alumnado, en lugar de acudir ao centro de traballo, acude ao centro educativo, no noso caso o CIF Portobello, e ten unha sesión de tutoría. Unha parte dese tempo da sesión se dedica a tutorizar a FCT e a outra parte se dedicaría a tutorizar o módulo de proxecto, resolvendo dúbidas e traballando en grupo. Para iso solemos ter un aula con equipos informáticos, de maneira que aproveitemos o tempo e sexa un día onde avanzamos grupalmente no traballo de proxecto. Tamén é certo que a situación de comezo do proxecto deste curso nos fai alterar esta previsión tanto normativa como de organización do centro e a idea é que a través da nosa aula virtual nos poidamos sustituir telematicamente o que habitualmente podíamos facer ese día cada 15 a nivel presencial. No medio deses 15 días, ou todos os outros días da semana, se entende que os grupos van traballando por medio de ferramentas de traballo colaborativo e sen a presencia directa de profesorado de apoio. Un pouco eso sí que podemos facer ou non xa directamente na situación actual. Como entende a normativa ou como entende a programación que ten que ser a tutoría? Para o módulo de proxecto hai unha variación con respecto ao concepto normal que temos de titoría, no sentido de que se entende que é un módulo que ven acompañado dunha titoría individual e unha tutoría colectiva. A tutoría individual é algo unipersonal, é unha función que recae no titor ou titora no grupo, neste caso en min, e a titoría colectiva recae en todo o resto do profesorado que impartiu clase a ese ciclo formativo, nomeadamente ou especificamente ou especialmente o profesorado de segundo, dado que é un profesorado que unha vez que vos accedes a FCT libera unha serie de horas e, por tanto, pode dedicalas a estas funcións. Pero se nós, cando estamos construindo o proxecto, temos unha dúbida importante ou simplemente queremos reflexionar cunha persona de referencia, algo que teña que ver co módulo de expresión, co módulo de xogo, co módulo de cognitivo, co módulo de didáctica, e os profesores non nos están dando clase en segundo, entendemos que poderíamos acudir a eles para solucionar calquera tipo de dúbida ou para discutir con eles calquera cuestión. Isto está regulado no artigo 12.3 da resolución do 26 de xuño de 2019 e queda clara realmente que a tutoría individual corresponde a unha das persoas e a tutoría colectiva a todo o profesorado integrante do equipo docente ao ciclo, que estará coordinado pola persona que ostenta a tutoría individual. Ben, o punto que supoño que máis nos preocupa sempre cando empezamos un módulo novo é como vai ser a avaliación. É certo que xa temos falado desto algunha vez nas aulas, mas non está de máis que agora que estamos presentando o módulo volva a quedar claro, porque se o temos claro desde un principio, seguro que logo cando o desenvolvemento do proceso vaya implementándose teremos máis seguridade con respecto ao que estamos facendo. Ben, a primeira idea importante que queríamos transmitirvos é que a avaliación é individual, como en calquera outro momento do proceso, ou en calquera outro módulo. Iso quere dicir que, a pesar de que o proxecto sexa un traballo realizado en equipo ou en grupo, cada unha das persoas pode ter unha cualificación diferente. Para marcar esas diferencias entre unhas e outras persoas que forman parte do mesmo grupo e para o que teremos que implementar ou que poñer en uso unha serie de instrumentos que nos permitan determinar ata que punto todos estamos aportando mesmo a construción do proxecto, a súa elaboración, mesmo a súa defensa.
o proceso vai acontecendo ao longo destes 3 meses que se estima que durará e ao final seremos convocados a unha sesión de defensa ou de exposición dos traballos realizados, sesión na que todas as persoas do grupo terán que asumir un protagonismo e que unha comisión de avaliación formada por unha representación dos profesores que ostentan a titoría colectiva terá que decidir cal é o nivel real que ese proxecto ten, xunto ca memoria que entregaríades previamente e que estará leída cando chegue o momento da exposición pública. Esa exposición ten carácter público, é dicir, que en principio estaría a comisión de avaliación, estaría o grupo que defende ou que expón o seu proxecto e podría estar calquera outra persona que formara parte do grupo. Mesmo se o temos a ben, unha cuestión que teremos que falar chegado o seu momento, a ese acto poderíamos convidar a persoas de primeiro que quixesen asistir co obxeto de que tamén vayan vendo cal é a particularidade ou a esencia do módulo de proxecto. En calquera caso, eso só se faría se todo o grupo está de acordo. A exposición dura 20 minutos como máximo, durante ese tempo non se nos interrompe e a idea é que todas as persoas do grupo teñan o seu protagonismo. Realmente o que se recomende é que se faga un reparto equitativo do tempo, mesmo da importancia dos apartados que se expoñen, dado que a exposición tamén se valora en si mesma e o que temos que evitar é distancias entre as posibilidades que ten unha persona e outro do grupo de obter unha cualificación en función da parte que lle toque defender ou en función do tempo que se lle presta para facer esa defensa. A comisión avaliadora, o profesorado que forma parte da xunta de avaliación, escoita atentamente a vosa exposición e ao final ten un tempo para facer preguntas. Eu creo que é importante que teñamos presente, creo que a estas alturas é algo que temos máis que comprobado co tempo que levamos aquí, pero que teñamos presente que esas preguntas non teñen a función de poñernos en apretos, non teñen a función de complicarnos excesivamente a vida, senón máis ben de darnos oportunidade de afondar en aspectos que ao mellor non quedaron claros na exposición. Por tanto, deberíamos tomar isto en positivo e pensar que o feito de que nos fagan preguntas non quere decir nada negativo para o noso proxecto, non ten que desestabilizarnos en exceso, eso sí, manternos tensionados e demostrar que nos fixemos o proxecto, que nos sentimos seguras do que estamos expoñendo, que realmente coñecemos todas as interioridades do proxecto. Hai algunhas condicións que son necesarias para que un proxecto sexa avaliado e tamén é importante que as teñamos presentes do primeiro momento. É dicir, habería algunhas cuestións ou requisitos que en caso de darse ou de non darse farían que un proxecto xa nin tan siquera fose avaliado, é dicir, tuvese ningún tipo de cualificación. A primeira delas é non adaptarse ao perfil profesional, é dicir, desde principios de primeiro curso temos claro cal é o perfil da nosa profesión e onde podemos e non podemos traballar. Por tanto, se nós facemos un proxecto de educación formal que vaya máis alá dos 3 anos, ese proxecto non entraría dentro do noso perfil profesional e non sería avaliado. O mesmo podría acontecer se nós facemos un proxecto de educación non formal que vaya máis aló dos 6 anos de idade. É importante, cando nos realizamos o proxecto, por tanto, teñamos en conta ese marco do perfil profesional que está regulado no decreto que regula o título de educador e educadora infantil. Por outra banda, hai un requisito importante que é o de cumprir a normativa en vigor de aplicación para o ámbito do proxecto. Si recordade, tamén o tedes moi traballado, pero é importante telo presente que é moi previsible que o noso proxecto se realice na Comunidade Galega e a Comunidade Galega ter competencias transferidas en materia educativa, en materia de servizos sociais, etc., é da que emana a normativa que ten que utilizarse para facer o proxecto. Se nós non cumplíramos esa normativa, se entendería que o proxecto non ten sentido e, por tanto, non sería avaliado. É de supoñer que unha persona que está defendendo
o último traballo importante da súa formación, ten que ter isto claro, ten que coñecelo, o marco legal que ampara o traballo. Un terceiro factor é incumprir os requerimentos da convocatoria ou do formato do proxecto. É dicir, cando leades a programación veredes que se estima que o número máximo de páxinas que ten que ter o proxecto é 60 páxinas, e, por tanto, non deberemos excedernos deso, porque o que faría sería cambiar as condicións de equidade e igualdade entre as persoas que participan na convocatoria. E entón temos que ceñirnos ás pautas de formato que marca a convocatoria. Por outra banda, tamén a convocatoria ten unha serie de requerimentos que neste caso veñen dados polos supostos que vos mesmas elaborastes e que son os que en principio vamos a intentar dar resposta cos nosos traballos. Nos deberíamos adaptarnos ás características e ás condicións que marca cada un dos supostos, sen saírnos del. E por último, e non menos importante, aparte que sempre temos un risco de caer na tentación de transferir información sen citar ou sen acreditar a súa procedencia, o último gran requisito que temos que cumplir é o de non usar métodos fraudulentos na elaboración do noso proxecto. É dicir, non facer o corte e pega, nos podemos consultar fontes, podemos traer información de fontes acreditadas, mais deberemos citalas de xeito conveniente e as fontes deberán aparecer tamén na bibliografía do noso traballo. De non ser así, de non citalas, as fontes podría considerarse que unha parte máis ou menos sustancial do traballo é plaxio e entón non sería cualificado. Bueno, de que instrumentos nos dotamos para facer posible esa avaliación que vai a determinar que non todas as persoas do grupo teñan o mesmo traballo? Vamos ter basicamente 3 instrumentos en xogo. Algún deles xa é coñecido porque o veñemos utilizando ben durante todo o ciclo ou ben durante o segundo curso en algún dos módulos. Por unha banda, hai un documento específico, único, para o módulo de proxecto, que é unha rúbrica de comprobación da superación dos criterios de avaliación. Como sabedes, detrás das competencias que vostedes que adquirir con cada un dos módulos hai unha serie de criterios de avaliación que están determinados no currículo do ciclo. O que fixemos para construir este instrumento é vaciar, validar eses criterios de avaliación do currículo e incluílos dentro da nosa rúbrica, e o que faremos será, fase a fase do noso traballo, ir comprobando ata que punto eses criterios de avaliación son conseguidos por cada un dos traballos, dando un feedback ao grupo, de maneira que o grupo poida saber se conseguiu ou non se conseguiu ese criterio de avaliación e, por tanto, se ten que seguir traballando en el ou pode deixar de facelo. En segundo lugar, temos a rúbrica de coavaliación e autoavaliación, un instrumento que vimos realizando en algúns módulos ao final de cada traballo, e nel tratase de que quincenalmente, despois de cada sesión ordinaria, os grupos vayan facendo chegar a tutoría cal é o nivel de implicación, de participación, de aportación á construción do proxecto que ten cada unha das persoas que o compoñen. Iso pode determinar que haxa persoas que están moi activas do primeiro momento e manteñen a actividade durante todo o proceso, ou persoas que hai momentos en que diminúen o seu nivel de compromiso co traballo do proxecto, e é normal que iso quede acreditado tamén de alguma forma na cualificación. E o terceiro gran instrumento que poñemos en funcionamento é o das actas. Este ano estivemos traballando sobre esa cuestión, eu creo que fomos vendo como habría que evolucionar realmente na realización deste tipo de documentos para que teñan un sentido, e nós tamén quincenalmente entregaremos actas do traballo realizado durante esa quincena, e a suma desas actas, o seguimento desas actas por parte da tutoría e por parte da comisión de avaliación pode determinar tamén oscilacións ou diferencias na cualificación. Dun xeito máis visual podemos ver cada un destes instrumentos. No caso da rúbrica de proxecto, o formato é parecido a este que temos aquí, onde por unha banda vedes que temos os criterios de avaliación, está a cualificación que se corresponde, a ponderación que se corresponde en cada criterio de avaliación, e logo nunha columna que é a que realmente vos recibiredes asociada ao criterio de avaliación, teríamos o nivel de resolución dese criterio de avaliación nese momento concreto de realización do voso proxecto.
Si realmente un criterio de avaliación ten a cualificación de experta, eso quere dicir que pouco máis teño que facer sobre el, prácticamente podría dalo por pechado. Un que tuvera a cualificación, que tivera a información de non desenvolvido, nos está avisando de que aquí todavía a tutoría non percibe nada traballado sobre eso, e logo podría ter todavía un nivel de aprendiz ou de novel, que serían aqueles que en principio temos iniciados, pero sobre os que temos que seguir traballando para que realmente den o nivel agardado para superar o módulo. Recordade que os criterios de avaliación son mínimos exixíveis e, por tanto, para poder superar o módulo temos que ter superados todos os criterios de avaliación. Por eso entendemos que é importante o feedback que vayamos recibindo ao longo do proceso. Pois unha vez que fagades a primeira entrega, na semana seguinte teredes un informe de como a tutoría ve esa entrega. Dentro dese informe recibiredes esta tabla con a cualificación de cada un dos criterios de avaliación e en función de como estean, pues saberedes ata que punto tedes que dedicarlle máis tempo ou pode ser unha parte que xa tedes pechada dentro do voso proxecto. Esas tablas se van incrementando, é dicir, nós partimos únicamente da fase 1, logo teremos a fase 2, logo teremos a fase 3, logo teremos a fase 4 e finalmente a fase 5 e do compendio de todas as tablas sairá a cualificación final de proxecto. O segundo gran instrumento é a rúbrica de coavaliación. Este penso que non temos que comentar moito porque é un instrumento que vimos utilizando dende primeiro. Seguiremos manexando co Rubrics, simplemente o que faremos será que despois de cada quincena abriremos unha rúbrica e todas teremos que cubrir respondendo, tanto a parte cuantitativa como, por favor, tamén a parte cualitativa, esa na que teño a oportunidade de explicar como estou vendo que é a implicación de cada un ou cada unha das miñas compañeiras e avaliaremos cuestións como a relación co grupo e coa tutoría, a actitude, a organización, a iniciativa e a capacidade de traballo ou a resolución de conflictos. Esa rúbrica é coberta por todas as persoas do grupo, incluída a persoa que se avalia a si mesmo e tamén pola titora ou titor do grupo, neste caso por min, de tal forma que hai 3 entradas de cualificación que ponderadas en función da ponderación outorgada na propia rúbrica van dar a puntuación que ten cada persoa ao longo desa quincena. Iso que de unha forma determina o que falábamos antes, de que unha persoa que durante unha parte do proceso non este suficientemente implicada non teña ao final a mesma cualificación que unha persoa que mantivo un nivel de tensión máximo ao longo de todo o proceso. A ponderación do seguimento do traballo no peso total de proxecto é dun 20%. Por tanto, 2 puntos da nota final de proxecto veñen dados de o nivel de implicación e de responsabilidade e participación que temos ao longo de todo o proceso. O terceiro e último gran instrumento son as actas. É dicir, estamos obrigadas a facer actas, cando menos as actas ordinarias, é dicir, unha por cada quincena, mas tamén podemos facer actas extraordinarias sempre que o grupo decida que ten necesidade de reunirse e organizarse para sacar adiante algún apartado, para resolver algún problema. Entón, cada quincena tamén na aula virtual teremos un apartado específico para que subamos as nosas actas e do seguimento desas actas a tutoría irá extraendo información que tamén poden axudar a resolver a rúbrica de proxecto desa quincena. Pensade que hai cuestións, hai criterios de avaliación que non teñen tanto que ver con produtos en si mesmos, senón con traballos, por exemplo, de investigación ou busca documental, que ou ben os recollemos nunha acta ou senón a única forma de poder acreditar que chegamos aí é pola calidade do traballo final. Como non todo o mundo escreve ou é capaz de traducir do mesmo xeito aquilo que ten investigado, está moi ben que na acta recollamos pois aquelas fontes que estuvemos revisando, quen foi o que cumpliu co reparto de tarefas que tiñamos establecido e quen non, se estamos cumprindo os prazos todos igual, a xente que asiste ou que non asiste á reunión, etc. etc. Realmente a acta é un instrumento que ben levado nos pode aportar moitos datos. Como xa vimos tamén en algún momento de próximo a final de curso en habilidades, dentro do modelo de actas ordinarias están tamén unha táboa
cos criterios de avaliación que van ser avaliados nesa quincena e co enxuizamento que o propio grupo fai sobre o nivel de consecución dos mesmos, ata o punto de que nos podemos decir, bueno, aquí todavía non traballei nada, este teño en proceso, ou considero que este o teño resolto. Desa maneira, se vos comparades a vosa previsión coa visión que vos dá o titor ou titora cando vos manda o informe de avaliación, podedes, de alguma forma, ver ata que punto aproximades a vosa visión á visión que ten o equipo de titoría. É certo que, aínda que o titor que manda o informe, non é algo a título personal, a comisión, a tutoría colectiva, adoita reunirse ou adoita facer traballo conxunto sobre o traballo que ides entregando e o que fai o titor simplemente redactar un informe coas conclusións de todos os compañeros e compañeiras. A acta ten outra serie de puntos e é importante que con certo rigor, con moito rigor, sexamos quen de cubrila para que así este instrumento cobre realmente o peso que ten que ter dentro da nosa avaliación. Pensade que tanto a rúbrica de seguimento do traballo grupal como a acta son formas que nos temos de participar directamente na avaliación do noso traballo, sen deixalo simplemente a percepción de persoas alleas, como o profesorado que vai ver desde fora o noso traballo. Aquí somos nós, os que poñendo por escrito o que estamos facendo, por onde pasamos, o que investigamos, etc., estamos tendo a oportunidade de que esas cuestións queden reflectidas tamén na cualificación final. De maneira que non só se avalíe un produto, sino sobre todo se avaría tamén un proceso. Un módulo de proxecto é un módulo no que tamén aprendemos cousas. Non é simplemente un punto final onde teño que entregar un traballo e acabouse. Non? Ben, para sacar adiante todo este traballo contaremos basicamente con 2 documentos de apoio que en breve estarán xa accesibles na aula virtual. Un deles é a guía do alumnado, é dicir, un documento no que en principio moitos destes apartados que fomos comentando nestes vídeos estarán pormenorizados, a legislación de referencia, os requisitos que ten que ter o proxecto, cal é o guión, creo que este apartado é especialmente importante para vos, que se agarda que fagamos en cada un dos apartados que ten que ter o proxecto, algunhas pautas sobre a exposición e defensa, unhas notas sobre a avaliación e tamén algo que teña que ver sobre a titoría e seguimento. Basicamente, o mesmo que estivemos falando ao longo destes 2 vídeos aparecerá dun xeito explicado dentro da guía do alumnado. E outro documento é o libro de estilo, que é ese libro que de alguma forma nos permite ter unha guía sobre as cuestións que se refiren ao formato que ten que ter o noso traballo. Por tanto, aspectos como presentalo, o feito de que teña que ter uns tipos ou outros de tipografía, o feito de que teñamos que contemplar a inclusión da perspectiva de xénero, o feito de que fagamos citas da bibliografía que estamos utilizando en cada un dos apartados do proxecto, que redactemos unha bibliografía de xeito riguroso diferenciando que son fontes documentais escritas, libros ou artigos de páxinas webs ou blogs que podamos consultar dentro do noso traballo. Todo eso, en principio, atoparemos unha guía dentro do libro de estilo. Bueno, chegado a este punto, eu creo que temos as pautas básicas do que son os elementos que arrodean a programación e o sentido do módulo de proxecto e entón o que queda é poñernos a traballar. E a proposta que vos facemos é comezar xa. Esta semana contaría como a primeira semana de traballo, por tanto temos unha quincena para acometer a primeira fase do noso traballo, para traballar sobre a idea de proxecto. Como vistes na aula virtual temos un foro, se queredes podemos abrir tamén unhas funcionalidades de conversas, é dicir, uns chats que nos permitan conectarnos en determinados momentos grupalmente e resolver as dúbidas dun xeito común para todas. Eu creo que iso é moito máis operativo e de alguna forma recupera o sentido da asamblea no que non estamos tan acostumbradas a traballar e iso non é obstáculo para que vos implementedes outras ferramentas de traballo cooperativo para traballar nos pequenos grupos. Esta primeira fase, unha fase moi importante para a lectura, para a revisión de documentación, para situarnos un pouco no contexto no que está o noso proxecto e eu creo que non debemos adiala por máis tempo. É dicir, a idea é
comezar dende xa. Por tanto, na aula virtual poñeremos instruccións e poñeremos xa datas de entrega desta primeira fase de traballo. Mentres tanto, seguir desexando que todo este acontecendo da maneira máis leve, máis suave posible. Agardo en que todas manteñades unha situación de equilibrio cunha organización que vos permita facer máis levadeira toda esta fase de confinamento. Seguramente o feito de dedicar un tempo a algo que forma parte da nosa vida de momento, como é a nosa formación académica, tamén vai axudar. É dicir, son demasiadas horas e temos que buscar como enchelas dun xeito constructivo e nada, xa nos vemos facendo o proxecto. Os próximos feedbacks terán que ver xa sobre o traballo normal de proxectos. Saúde.